Un pescador permanece ingresado nun centro hospitalario tras sufrir unha caída cando andaba a lamprea en Salvaterra de Miño. Caeu por un desnivel de máis de 2 metros e golpeou contra as pedras. O seu rescate foi dificultoso polo difícil acceso ao lugar. Cando chegaron as emerxencias, tiña lesións nas costas e na cabeza. Resbalou ou caíu aí atrás e caíu de espaldas, creo, e de un golpe non se la daba levantado. Vimos que o home presentaba dor na parte baixa da espalda e tamén pois tiña sangue na cabeza. Boas tardes, estamos a xoves 7 de maio, benvidos ao Galicia Noticias. Nova vaga de roubos en coches na Coruña, desta vez no barrio do Castrillón. Varios condutores atoparon os seus vehículos cos cristais rotos e desperfectos no interior. Estaban todos estacionados na rúa. Os ladróns buscan cartos en efectivo e tamén obxectos de valor que poidan revender rapidamente. Houbo varios roubos nesta zona, sobre todo na zona de aí atrás, de romper os cristales, bastantes coches pola noite. A min ainda non me tocou, pero a mí a próxima vez toca a mí. Ya sé lo que hai, porque cuando voy caminando, me coincide por aí, sempre veo cristales rotos por el suelo. A xente xa empeza a ter un pouco de medo de onde aparco, que fago? Deixo diante da casa a ver se podo ver desde a ventana. Non chega a policía para vigilar todo, porque a verdad que vamos a peor. Empezamos a tener nosotros cucarachas en casa, lo comentamos con los vecinos y efectivamente todos los vecinos tenían cucarachas en casa, todos. Luego hasta las veías por las calles, bueno, un asco. Y yo, ya te digo, yo en estos 12 o 13 años que llevo viviendo aquí, jamás, en los 8 primeros años, nunca había visto ni cucarachas en la calle y menos en casa. Levantarte de noite para ir ao teu cuarto de baño, que podes ir descalza, non vas porque vas a topar con bichos no medio do pasillo, topas cucarachas, oye, non morden, vale, pero é unha jodienda pisar unha cucaracha descalza. A xulgar pola cantidade de espectadores que teñen, son un dos espectáculos con máis seguidores, e gratis. Falamos das obras que proliferan nas nosas vilas e cidades. Da súa evolución non perden detalle moitos veciños e xa saben que entre o seu público máis fiel están, como non, os xubilados. Escoiten. Eu levo toda a vida nesto. Sí que lles gusta, sí. Claro, teñen tempo, entón gusta pasar o tempo, mirar, a ver o que facemos, e preguntan, e bueno, é o que fan. Non deixanos traballar, eles falan, pero deixan traballar, sí. Te pones a fijarte un poquito, sí que ves que la gente así más mayor se queda mirando las obras. Y... Todo distinto. A cando feía eu e como fan agora. Se cambiou a ferramenta, cambiou a forma de traballar todo. Eu sabes o que me paro a mirar? Cando chove moito, que están esas personiñas todas molladas, todas cheas de barro. Eu vexo moitas veces nas diputacións que vas por os pueblos, e 2 traballan e 7 miran. O transatlántico MV Ondius, onde se detectou un gromo de antivirus, navega cara a Tenerife, onde está previsto que atraque o sábado no porto de Granadilla de Abona. A bordo veñen 140 persoas, entre eles o galego Ricardo Evia, natural de Cariño, co que puidemos conversar por WhatsApp. Confirmou que están ben. Viaxan agora confinados nos 80 camarotes do buque. Cando cheguen a Tenerife, os 14 españois serán trasladados a Madrid, ao Hospital Gómez Ulla, onde poderían ser confinados, e o resto de pasaxeiros serán evacuados aos seus respectivos países de orixe. Esta mañá confirmábase que unha azafata que estivo en contacto nun voo cunha das falecidas polo virus presentou síntomas leves e permanece confinada nun hospital en Ámsterdam. Un pescador tivo que ser rescatado ao caer por un desnivel de máis de 2 metros cando pescaba a lamprea no río en Salvaterra de Miño. O home permanece ingresado nun centro hospitalario con distintas lesións. Mónica. Si, trátase dun lugar de difícil acceso nesta beira do río Tea o seu paso por Salvaterra do Miño. O home estaba desmontando a estrutura que empregan para a pesca da lamprea cando caeu por este desnivel de máis de 2 metros de altura. Na caída impactou contra as rochas e golpeou a cabeza. Ademais, tamén sufriu distintas lesións, polo que tivo que ser rescatado polos servizos de emerxencia. Unha ambulancia trasladouno ata un centro hospitalario onde permanece ingresado.
Son estructuras pesadas de metal que se levan sobre o río para facilitar a pesca da lamprea aos pescadores. Foi no momento de desmontala e por razóns que aínda se descoñecen cando o home caeu por este desnivel de máis de 2 metros de altura ata acabar na beira do río. Non o sabemos, pero posiblemente fallou unha parte da estrutura e foi o que ocasionou que se viñese todo abaixo e o home pois tamén. Balou ou caiu aí atrás e caiu de espaldas, creo, e de un golpe non se daba levantado, pero non sei, creo que estaban desmontando a estrutura do puente que está aquí montado. Imagino que resbalou ou caería iso e levou un golpe aí. Durante a caída, o pescador impactou contra as rochas, causándolle distintas lesións e un golpe na cabeza, o que lle impediu saír polos seus propios medios. Vimos que o home presentaba dor na parte baixa da espalda e tamén pois tiña sangue na cabeza, polo que o trasladamos na camiña nido e pusémoslle o collarín e ca axuda de bombeiros Basomiño, pois entre todos colaboramos e o trasladamos á ambulancia. Os bombeiros que participaron no rescate atoparon o pescador en estado de hipotermia e procederon á súa evacuación por terra, salvando as dificultades do terreo ata chegar á ambulancia que o trasladou a un centro hospitalario. Continúa aberto o caso da muller do Carballiño que caeu á rúa dende un terceiro andar. O home detido quedou en liberdade sen medidas cautelares, pero segue como investigado mentres o caso permaneza aberto e ata que se lle poida tomar declaración á muller. Ela permanece ingresada en estado grave, pero a súa vida non corre perigo. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia elevou de 8 a 11 anos a pena de prisión para un home que intentou asfixiar co cable dun cargador a súa exmuller. A sentenza estima o recurso da vítima, ten en conta a agravante de xénero e mantén a atenuante de embriaguez porque o condenado padecía unha adicción crónica ao alcohol. Os feitos sucederon en 2024, a parella separárase había pouco. O home entrou de noite sen consentimento na casa da muller mentres os fillos dormían. Quitoulle os teléfonos e un cargador, forcexou con ela e asfixiou na co cable ata que esvaeceu. Foron os veciños os que a auxiliaron alertados polos ruídos. Imos agora ata Coruña porque ali no barrio do Castrillón continúa a vaga de roubos nos coches que quedan estacionados de noite na rúa. Reyes. Sí, neste último capítulo foron 3 os vehículos que apareceron coas ventás rotas, aínda agora vemos os cristais tirados no chan e o interior completamente remexido, o que indica que o ladrón ou ladróns andiveron á procura de cartos ou de calquera obxecto de valor que puideran vender despois rapidamente. Aconteceu nesta rúa do barrio do Castrillón, onde, como ven, hai pouco tránsito, pola noite aínda menos, pero sí moita maleza que lle resta visibilidade ás vivendas que hai detrás. Os ladróns aproveitan a falta de iluminación, a reducida circulación de coches e persoas e tamén a abondosa maleza que hai nesta rúa para actuar con rapidez e pasaren desapercibidos. Lo tienen muy fácil porque está prácticamente apartado. Cualquiera puede llegar ahí, romper unos cristales y llevarse algo. Houve varios robos nesta zona, sobre todo na zona de aí atrás, de romper os cristales, bastantes coches pola noite. A min ainda non me tocou, pero a mellor a próxima vez toca a mí. Aquí, onde aínda están os cristais tirados no chan, apareceron 3 vehículos coas ventás rotas e o interior remexido. Van e rompeche é o dos trozos máis que che fan que che pode roubar. Lo del trastorno que te ocasiona hoy día, tener que coger y avisar al taller, quedarte sin coche para ir a trabajar y demás, es un jaleo. Os delincuentes soen actuar polas noites, malia que tamén á luz do día. O a mediodía, a mí cando me fixeron a mediodía. Neste caso foi o fillo, deixou o coche ali aparcado ali diante do portal, subeu arriba, cando vexou tiña que estar roto, e a ventanilla rota e a mochila levaron. As vítimas maioritariamente son os donos dos coches que non teñen garaxe e vense na obriga de estacionar na rúa, pero non sempre. Os garaxes tamén, en algúns sitios xa entraron tamén, no noso tamén entraron, romperon as ventanillas todas, e máis roubaron que había dentro dos coches. Uns asaltos que se repiten desde hai xa varias semanas. Estas imaxes na mesma rúa son do pasado 16 de abril. A veciñanza denuncia un crecente clima de inseguridade.
É o que hai, moita delincuencia. Eu por aquí, a verdade, tampouco vexo policías ni nada. Habrá unha semana que aí cerca da zona do Javimar, que é un bar que hai aí, unha esplanada, un lote de coches coas ventanillas reventadas. A un compañero meu levaronlle a ferramenta do maletero. O voy caminando, me coincide por aí, sempre veo cristales rotos por el suelo. A xente xa pola noite está un pouco preocupada, e sobre todo ver o foco de se hai algún narcopiso por aquí, algunha porquería deste tipo. A comezos desta semana, unha testemuña alertaba á Policía Nacional de que unha persoa estaba a roubar nun turismo. Cando chegaron os axentes, atoparon un home no interior dun coche, prendérono e xa pasou a disposición xudicial. Con todo, neste barrio do Castrillón quéixanse da escaseza de vixilancia. Lembrarán estas imaxes do desaloxo policial dun inmoble abandonado en Vigo, na Praza da Miñoca, relacionado coa venda de droga polo miúdo. Foi hai menos dun mes e houbo 3 detidos. Pois ben, os veciños da zona volven protestar hoxe para solicitar o derrubamento da casa. Din que malia que a policía desaloxou o inmoble, os ocupas volven e agochan droga nela. De seguida imos en directo ata alí, no Galicia Noticias. Este oso andou ultimamente polos montes de Trevinca a medio camiño entre Ourense e a provincia de Zamora. Esta imaxe captou unha cámara de fototrampeo. Trátase dun exemplar novo de oso pardo de entre 2 e 4 anos que puido chegar de León ou Asturias e que está deixando un rastro de colmeas arrasadas. Unha vintena que se saiba por agora, todas no concello da Veiga. As que ven son en Valdín, pero tamén entrou nun colmear en Xares. Couse por un valado que estaba deteriorado 5 noites seguidas, segundo calcolo o propietario, ata que repararon o valado e tivo que buscar outro apiario. Os veciños da Miñoca, no barrio vigués das Travesas, din basta. Denuncian que levan meses sufrindo problemas de inseguridade por unha narcocasa que hai na zona e esta tarde vanse mobilizar. Xoel. Si, unha movilización, Raúl, que busca presionar o Concello para que axilice os trámites de derruba dese complexo dunhas 4 vivendas abandonadas e poñer fin así definitivo, din, tanto a venda de droga como tamén o aumento da delincuencia nesta zona. Todo isto logo de que a mediados de abril un amplo dispositivo procedese tanto a desaloxar como tamén a baleirar o interior desas vivendas e logo tamén de que este luns 8 axentes da Policía Nacional volvesen a acceder ao seu interior na busca de droga que permanecía agochada tamén de armas e de outros materiais vencellados precisamente coa venda de drogas. Tamén a Policía Local de aquí de Vigo detectou o acceso ao interior desas vivendas que permanecían precintadas por parte de varios toxicómanos e foi precisamente a súa insistencia en entrar o que fixo sospeitar as autoridades. Esta manifestación está prevista para as 8 desta tarde, logo de meses de queixas veciñais polo que denuncian, din, se trata dun auténtico mercado da droga. Un tramicheo de droga que daba pena, venían chavales jóvenes, niños, niñas, de todo, de todo. Aquí están hablando de temas de drogas, de trapicheo. A ver, yo creo que es a nivel bajo o algo así, pero trapicheo creo que hay. Que tiren esto todo, que quede todo libre y limpio, porque yo no sé para qué quieren esa trapallada ahí, para meter porquería. Y eso para aquí, eso, porque hay mucho niño pequeño. No, esto ya lleva tiempo, lo que pasa hasta que se metieron de verdad y después salió lo que salió. Imos agora a Lugo, co fin de fomentar a participación cidadá e canalizar as demandas dos residentes nos barrios no sur da cidade, botou a andar un novo colectivo veciñal. Trátase da Asociación As Carballeiras, que xa ten programadas actividades abertas a toda a veciñanza. Os barrios do sur de Lugo, como Fingoi ou Augas Férreas, contan cun novo colectivo para canalizar as demandas dos residentes ou programar actividades abertas a toda a cidadanía. Segundo os seus impulsores, a Asociación Veciñal As Carballeiras busca encher un baleiro que ata o momento non fora cuberto. Fomentar as relacións entre a veciñanza, a cooperación, a participación activa na cidade e servir de canle, de reivindicacións ante todo tipo de asuntos deportivos, cívicos, sanitarios e tamén creemos que era importante fomentar a non discriminación, non? As persoas que están máis discriminadas nos barrios, pois, fomentar a participación desa xente, sobre todo que ven de fora, que a veces se sinte un pouco fora da cidade, creemos que é importante ese punto. A primeira iniciativa do novo colectivo é un percorrido guiado de balde aberto a todo público dende o Centro Social de Fingoi ata a Praza Roxa.
Segundo sinalan, non será, ni moito menos, a última proposta, que fagan algo que a veciñanza da zona ve con bons ollos. Pareceme ben, é unha zona amplia, é unha zona relativamente nova, todo o que sea asociarse está ben. Para o desarrollo personal da xente tamén é importante, para que a xente maior teña espacios onde recrearse, que non estea sempre metida na casa, que é moi importante tamén. Pareceme moi ben, colosal. Creo que todo seña, polo ben do barrio e da zona, pareceme que todo moi ben pensado. Temos previstas varias actividades ao longo do ano, espaciadas no tempo, e primeiramente queremos fomentar a parte veciñal, non? Entón vamos a facer roteiros, algunha actividade tamén deportiva seguramente, cultural, incluso de información. Temos prevista algunha charla médica, porque queremos que os veciños, eso é importante, sobre todo para a veciñanza igual máis maior, falando con diferentes médicos de problemas que pode haber actualmente. E nada, como primeira actividade, pues vamos a empezar este sábado con un roteiro polo barrio de Fingoi. O colectivo asegura que anunciará as actividades polas redes sociais segundo se vayan programando e convida a cidadanía a participar con propostas de xeito activo. Nesta época do ano comezan a subir pouco a pouco as temperaturas e coa chegada da primavera non é raro que poidamos atopar unha serpe. Non só nun ámbito rural no campo, senón ás veces tamén en zonas urbanas ou mesmo dentro das vivendas. Sen pretender ser alarmistas, todos sabemos que poden ser velenosas ou non, pero as que aparecen na nosa comunidade adoitan ser pequenas e non presentan risco. Inda así, se atopamos cunha, o máis importante é intentar manter a calma e afastarse delas. Coa chegada da primavera e as temperaturas máis suaves non é raro que poidamos atoparnos cunha serpe. Sí, é unha intervención típica desta época todos os anos. Bueno, tampouco é que teñamos un volumen moi grande, temos unha zona moi urbana, e na zona rural a xente parece que, bueno, o que é da zona rural xa parece que está un pouco máis acostumado a eso, non? Sí que é habitual que aparezan, o máis problemático cando aparecen no interior das viviendas, que pode ser algún caso puntual. Espertan medo e receo, pero semella que as serpes galegas non son tan perigosas como as pintan. Velenosas ou non, ante a dúbida, o máis importante é contactar cos servizos de emerxencia. Todos sabemos que as serpes poden ser venenosas ou non, ante a dúda, se non somos un experto do tema, é mellor manter a distancia e avisar a 112. Se non se senten ameazadas, non adoitan ser perigosas, así que o máis importante é manter distancia e calma. Sempre algo importante, se o encontramos dentro dunha vivenda, dentro dunha bodega, pechar a porta e as fiestras e dar o aviso para que os servizos cos EPIs adecuados poidan collela e manter a calma, que non teñen, se non se sinten ameazadas, polo xeral non suelen ser perigosas. As serpes non pican, teñen dentes e morden, pero a posibilidade de sufrir unha mordedura é pouco probable. Con todo, un consello se nos vemos afectados. Se temos a posibilidade de collela, atrapala ou de sacarse unha fotografía, sería o adecuado para ir a un centro médico con esa información, que verifiquen se realmente simplemente unha mordedura, como pode ser de calquer outro animal, ou se é unha serpente venenosa, pois tratar co antídoto correspondente. A maioría non son perigosas, pero é importante en caso de enfrontarnos a unha serpe e tentar afastarse dela e, sobre todo, mantela calma. Imos falarles agora das chamadas casas pasivas, as passive house. Son unha alternativa cada vez máis demandada e que é moi responsable co medio. Forman xa parte da nosa sociedade, vémolas no noso territorio, e seguen perfeccionando os conceptos do confort bioclimático e o mínimo consumo enerxético. Foi na Alemanha de 1991 onde se construiu a primeira casa pasiva. Foi en Roxos, no concello de Santiago de Compostela, e foron eles os que fixeron no 2017 esta casa, a primeira passive house galega. A vivenda que se certifica baixo o estándar Passive House é aquela vivenda que acada uns niveis de eficiencia energética determinados por un estándar que ven de Alemania, e que eso implica que ten que ser unha casa moi ben aillada, moi ben orientada, moi ben estudiada, moi ben calculada e moi ben executada tamén. Os principios básicos dunha Passive House son altos niveis de aillamento, ventanas de altas prestacións, eliminación de puentes térmicos en toda a súa envolvente, unha envolvente ben dimensionada e continua, tamén a hermeticidade. Son casas moi herméticas porque, a súa vez, o outro principio que me queda, que é a ventilación mecánica con recuperación de calor. Costou a súa introducción
sobre todo porque non había casos feitos en Galicia. Desde que se certificou a primeira Passive House, que tivemos o honor de ser os certificadores desa vivenda, entón empezamos a ver que eso funcionaba, había xa testimonios de persoas que usan ese tipo de casas favorables, entón eso perdiu un pouco a xente o medo e empezou a demandar este tipo de vivendas. Vivendas con consumo enerxético case nulo, adaptables a calquera climatoloxía, onde deseño e confort non son incompatibles con sostibilidade. Co confort, todo o contrario, porque de feito os obxectivos globales do Standard Passive House son altos niveis de eficiencia enerxética, é dicir, consumos moi baixos, para un alto nivel de confort interior. Realmente, o confort interior deste tipo de vivendas é máis alto que unha construcción convencional. Esta sobreinversión inicial, que non vou dicir cifras, pero pode estar en torno a un 5% realmente con respecto a unha construcción convencional. Eso vai xe amortizando a medio plazo cas menores demandas enerxéticas que teñen estas casas. Unha casa pasiva pois tamén é un sello de calidad, entón a xente busca por seguridade ter ese sello, esa certificación, un porcentaxe de traballo moi alto. Ahora mesmo o noso estudio pois nos dedicamos case un 60-80% do noso traballo a calcular casas pasivas, dirixilas, consultalas. Unha demanda crecente que busca a implicación de todos os sectores da sociedade para facer un territorio e unha convivencia máis responsable e eficiente. Unha masaxista de Santiago atende os peregrinos nas últimas etapas da ruta. Petra Pestonit atopou neste servizo itinerante de masaxes no camiño unha forma de vida que mantén dende hai 2 décadas. Esta muller chega á Praza do Obradoiro lesionada e sen poder facer a última etapa do camiño a pé. Estamos averiguando dónde puedo hacer un masaje. Estuvimos llamando, no encontramos y aquí vimos un cartel, pero dice que hoy no nos pueden atender. Tras días de camiño, o corpo resíntese e en moitas ocasións unha masaxe terapéutica vaille facilitar ao peregrino completar a aventura. Hai máis de 20 anos que Petra viu nesta necesidade o seu nicho de negocio. Eu levo anos traballando cos peregrinos, ofrecendo no camiño o servicio de masaxe, consideraba que era un servicio que podía ser moi útil e, de feito, foi unha experiencia na que empecé de maneira pionera para ver que pasaba e si realmente tiña éxito e, bueno, pois a consecuencia foi que sí e decidín facer desto pois a miña maneira de vida. Ofrece os seus servizos de forma itinerante nas últimas etapas da ruta. Me movo desde Melide, Arzúa, Pedrouzo, todo Santiago, Casco Antigo de Santiago, moito Parador e o Hotel San Francisco son os meus principais clientes, despois tamén fago Padrón, Negreira, é dicir, é un amplio radio de acción co cual estou en movimento constantemente. O bo de isto é que cada día é un día diferente, tes experiencias falando con todas, xente de toda parte do mundo, distintas religións, distintas etnias, distintas culturas, distintas filosofías de vida e de todo aprendes. Aprendes un pouco a que todos somos diferentes. Todos somos iguais e todos somos diferentes, todos somos humanos. Di Petra que adapta as masaxes ás necesidades físicas e emocionais de cada camiñante. É mesmo unha persona maior con patoloxías ou con problemas de mobilidade, prótesis de cadeira, etc., que unha persona xoven, sana, deportiva, musculosa, que ao mellor fai o camiño correndo e non camiñando. Entón, se adapta as necesidades do cliente. Ahora, si hai un masaxe estrella que é o especial peregrinos. E o especial peregrinos é un deportivo en pernas. A veces as emocións tamén nos pasan factura no físico e acabamos sintomatizando. E un peregrino sintomatiza, porque non só ve a carga do camiño, sino que tamén veñen con un montón de carga emocional. Xente que perdeu a seres queridos, xente que ven con patoloxías, todo o mundo ten algo na mochila. E tamén son peregrina, tamén fago o camiño, fago no inverno, pero sí que fago o camiño. E creo que en este traballo considerei que era fundamental sentirme eu tamén desde outro lado para saber como eles se poden sentir ao finalizar cada etapa ou cando chegan a Santiago. Víano en titulares, a presenza de cascudas desespera a veciñanza de Teis, en Vigo. No barrio das Flores denuncian que levan anos con este problema, que segundo eles xa é unha praga e que a situación empeora agora coa chegada da calor na primavera. Os veciños pelexan contra as cascudas con insecticidas, trampas e barreiras, pero din que sempre perden, así que piden axuda para que desinfecten a zona. Acompañamos a Antonia para ver como se lle deu a caza esta noite. Todos los días.
se recogen a paladas porque estamos continuamente con insecticida y claro, las que están aquí se mueren, pero vienen más mañana. E así están boa parte das casas do barrio das Flores en Teis, din que hai cousa de 5 anos que conviven coas cascudas. Un día aparece una en el desajo de la ducha, otra vez en el fregadero, otra vez en la encimera de la cocina. Y me levanto y digo, a ver, ¿cuántas cucarachas voy a tener hoy en la cocina? Y siempre encuentras como mínimo 5. En la cocina e en el cuarto de baño. Vas a topar con bichos no medio do pasillo, topas cucarachas, oye, non morden, vale, pero é unha jodienda pisar unha cucaracha descalza. De noite, assim que eu prendo a luz, e já se me escapam, tenho que pôr um baigão, um líquido, e aparecem mortas. E contan os traballos que pasan e os cartos que gastan para tentar desfacerse delas. Tengo aparatos de todo tipo, destos que emiten ondas, que trampitas, fumigo con sprays ya que quedan tipo laca. Contratamos una empresa especializada, no sirvió de nada, o sea, porque nos duró un mes sin tener cucarachas y de repente otra vez. He intentado tapar todas las grietas, todos los pequeños agujeritos, pero es que entran por los desagües, entran por debajo de la puerta, tenemos también una pequeña barrera, pero no hay forma. Así que desesperan, sobre todo agora, cando chega a calor. Chega a primavera, que cando elas máis salen, e isto é unha puñetera plaga. De repente un día topas unha e o día seguinte tes 10. Estas marcas son áreas tratadas polos técnicos municipais. Dende o Concello explican que nesta época e nesta zona están reforzando a desinfección, pero din que o problema está no interior das casas, onde non poden tratar. Aquí discrepan. No, porque vemos efectivamente que nos vienen de afuera. Esta zona por aquí, pero bichos así, ¿eh? El problema está fuera, está en las calles. Mientras esté en las calles, en casa vamos a tener siempre. E na Asociación de Veciños teñen constancia de que o problema se estende. Non só no barrio, en San Justo Badía, no grupo San Pablo, que está aquí o Carón, Espiñeiro, hai en todos os lados. O sea. Din que é molesto e insalubre e reclaman medidas máis contundentes que os axuden a controlar e eliminar a praga de cascudas na zona. As obras, contámolo aquí moitas veces, adoitan ser molestas, ruidosas e ás veces mesmo desesperantes, pero tamén teñen o seu público, unha distracción coa que encher as horas cando nos sobra o tempo. Quizáis daí ver o hábito de tantos xubilados que se entreteñen mirando obras. Obras na rúa Xoán de Nova de Ourense. A beiravía está levantada, as máquinas traballando e hai que dar un rodeo para pasar. Pero non todos o fan. Hai quen se entretén botándolle un ollado aos traballos. Primeiro desde a barreira, despois un pouco máis adiante. E finalmente a pé de obra para ter unha perspectiva mellor. Eu sabe como me entreteño? Andando, facendo deporte. Pero bueno, estaba mirando por mirar. Confírmanos que é xubilado, o mesmo que outros que se deteñen a observar. Como obras? No. No, que pasa que pasa por un lado, miras o que están facendo, nada máis, sin ninguna curiosidade, Sen curiosidade, pero con gusto de ver como traballan outros cando un xa non o ten que facer. Eu xa traballei moito, agora estou pensionada, non quero máis traballo. Tamén os hai xa xubilados que se achegan ás obras con interese aínda profesional. Gustalle mirar as obras? Sí, pero non estar aquí todo o día, non? Este pensionista do barrio de Santa Teresita traballou na construción e, a parte de pasar o tempo, busca información. Que é todo distinto. A cando feía eu e como fan agora. Se cambiou a ferramenta, cambiou a forma de traballar todo. Pasa por aquí, detense e fala cos obreiros. Un intercambio de coñecementos entre xeracións. Sí, moito sí. Pasan por aquí e paranse a mirar. E bueno, non critican moito, non é como os que non son jubilados. O que non vemos é mulleres, aínda que estean xubiladas, as súas preocupacións van por outro lado. Unha volta máis ao tema dos coidados. Eu, por exemplo, non me paro pois a mirar. Eu, sabes o que me paro a mirar? Cando chove moito, que están esas personiñas todas molladas, todas cheas de barro, todo. Eso sí me paro a dicir, vaya por Dios. Tampouco hai rapazada, os máis novos móvense a outro ritmo. Yo, en mi opinión, no he visto a ninguna persona joven mirando las obras así. Les llamará la atención ver cómo reforman las cosas, como antes eran más antiguas y ahora son nuevos. A todo el mundo le gusta ver las obras porque es un progreso.
Non só se xubilan as persoas. En Vilalba botou a andar un proxecto para acoller cabalos de competición xa retirados. Trátase dun asilo ecuestre que lles ofrece aos animais descanso, tranquilidade e pasto nun 100 de hectáreas. Os cabalos de competición teñen unha vida útil de entre 15 e 20 anos, pero doitan vivir uns 10 anos máis. Para lles ofrecer unha xubilación digna, un empresario de Vilalba creou na parroquia de Goiriz un asilo ecuestre. Os cabalos, cando cumplían un pouco a súa etapa deportiva, a xente non tiña moitas posibilidades de telos, e como telos nunha hípica é moito máis costoso, pois para que eles esteñan mellor os días de descanso e hasta que eles poidan, pois abrimos este novo proxecto onde eles poden estar disfrutando libremente do pasto, e que mellor zona que en Galicia, que onde hai pasto todo o ano e poden estar ao seu aire. O refuxio conta cun 100 de hectáreas de prados con pastos e dispón tamén dunha cuadra. O obxectivo do seu xerente é chegar a albergar unha vintena de animais e en tan só un mes logrou cubrir a cuarta parte das prazas. A idea que teño un pouco é ter como límite 20 animais para que esteñan ben e non ter limitado o terreno nin o pasto, que é do que fundamentalmente se van alimentar. Bueno, ahora de momento temos 5, 3 aquí, que son os que vemos ahora aquí detrás, e outros 2 que teño noutra finca aquí un pouco máis lonxe da casa. E bueno, pois quedaríanos 15 plazas libres, que estamos tendo bastantes chamadas, sobre todo do sur de España e iso. Deste xeito, os animais poderán vivir un retiro dourado na compañía doutros cabalos. Ademais, gozarán de coidados veterinarios o resto dos seus días. Hai a tarifa de que estén xuntos todos en un prao ou en lotes de 2, 3, 4, 5, e aí os precios serían 200 euros ao mes, con vigilancia veterinaria e suplementación de pienso tamén se eles necesitan. Despois, se a xente prefiere pois que estén fora no prao e durman nunha corte, pois aí vámonos a 250 euros, dependendo un pouco, aí sería un pouco adaptarse ao cliente, dependendo das súas necesidades. Este asilo de cabalos forma parte da firma Equestrian Services, que é xa unha das 5 empresas dun mozo de tan só 27 anos. Dende a pandemia, os pagos con tarxeta e medios digitais medraron exponencialmente. Isto implicou un importante descenso nas propinas. Nalgúns establecementos de Vigo calculan que perderon o 40% das gratificacións que aínda se poden facer en metálico e coa propia tarxeta. E isto, malia que o cliente internacional cada vez máis presente nas nosas cidades está moi afeito a facelas. Os botes das propinas cada vez están máis valeiros e os hai, e a causa parece estar moi clara. Muchísimo menos, como mínimo, ya te digo, un 40% menos. Y es más, hay muchas personas que tienen vergüenza a decir, mira, o ya cogen, mira, es que no puedo dejarte propina, se puede, o sea, como si estuvieran cohibidas. Non sei che dicir exactamente, pero sí se notou, aunque sempre hai xente que paga en tarjeta, pero sempre che é efectivo. Sempre son considerables, e che depende do importe que sea, se unha comida grande che deixan máis ou se non che deixan menos, pero sempre deixan algo en concreto. É unha diferencia moi grande, o sea, cando antes o tema das tarxetas aún non se veía moito, as propinas eran moito máis altas e agora teño o bote escaso, teño os céntimos que non quere ninguén, os céntimos que son así como de cor de cobre e pouco máis. Quen quere deixar propina, deixa, porque pode achegar €1 ou 2 ou incrementar a cifra do datáfono. Perdéronse todas aquelas que daba vergonza recoller. Nos lugares frecuentados por estranxeiros que teñen moi inculcado este costume, a cifra de propinas é sensiblemente maior. Esos son los clientes que sí, si entienden algo del español, sí te dicen propin, o a la hora de pagar en efectivo, como cuando vienen los cruceros. Ya no será por el poder adquisitivo de esas personas, pero tú le cobras el mismo importe, no como otros negocios, que basta que para que le incrementen. No es el caso de esta casa. No, está bien. Yeah, we do, always. Why? In Spain, not always. It's a way to thank for a good service. É o caso desta moza húngara que di que sempre deixa propina porque valora o servizo que lle dan.
A ausencia absoluta de efectivo nos petos de moita xente fai que cada vez deixemos menos cartos. Eu, por exemplo, non ando con efectivo nunca. Pago un café de €1 así, bueno, que agora non vale €1, pero pago con tarxeta sempre. E non dis, por exemplo, cárgame un pouco máis ou levar unha moneda? No, a verdad que non. A propina é un xesto de agradecemento para eses profesionais que nos atenden rápido e ben, que coñecen os nosos gustos e que tanta paciencia teñen